O conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude pide sacar o galego da confrontación política. Lembra no Parlamento que a Xunta avanza coa mellor das intencións para incentivar o uso social do idioma. José López Campos volveu incidir hoxe no pleno do Parlamento en que o galego non debe situarse nun escenario de confrontación, senón en achegas positivas para mellorar o seu uso social. Recorda que a Xunta traballa con constancia no Pacto pola Lingua con novas reunións con diferentes axentes lingüísticos. A vindeira semana, o titular de Lingua manterá unha segunda rolda de contactos cos grupos parlamentarios para seguir afondando nas accións a desenvolver de maneira conxunta. Neste sentido, apelou á responsabilidade de todos á hora de reclamar os fondos que lle corresponden a Galicia para poder desenvolver proxectos de dinamización da lingua. Creo que é unha cuestión de vontade por parte de todos. Evidentemente, o Goberno galego ten unha responsabilidade e está fiscalizado, que hai un compromiso de incremento orzamentario, por suposto, por a nosa parte, temos que seguir esa senda de incremento orzamentario en materia de lingua para as políticas lingüísticas, temos que poñer en marcha esas medidas que adoptamos e que estamos poñendo en marcha de xeito transversal co resto das consellerías, no ámbito da xusticia, no ámbito da sanidade, por suposto, no ámbito dos servicios públicos, no ámbito do ensino, tamén, evidentemente, temos que falar, pero, bueno, tamén no ámbito das novas tecnoloxías. É fundamental que o galego poida ter presencia no ámbito tecnolóxico e para eso necesitamos os recursos que veñen derivados dese PERTE da lingua e onde, xa digo, hai ese compromiso acordado por as dúas forzas políticas, por o Partido Socialista e o BNG, no seu pacto de investidura, onde recoñecen que hai unha débeda de 15 millóns de euros. Afirma o conselleiro que a súa postura e a do Goberno galego non mudou en absoluto nos últimos anos. Eu sigo defendendo o mismo que defendía fai 7 meses en este mismo Parlamento, o mismo que defendía fai 7 anos, dende outra responsabilidade de goberno, o mismo que defendía fai 30 anos cando estaba estudiando nun colexio rural e, desde logo, pois, o meu idioma habitual sigue sendo, era e será o galego. Por lo tanto, creo que o meu compromiso e a miña defensa en relación ao uso da lingua galega e a situación do galego non mudou en absoluto. Eu sigo defendendo o mismo que defendín sempre. O Partido Popular sigue defendendo o mismo que defendeu sempre, está nos seus estatutos. Ese galeguismo moderado está tamén no seu compromiso con todos os galegos a través dese programa electoral o que nos sometimos a fiscalización por parte de toda a sociedade galega e o seguimos defendendo todos os días neste Parlamento. Reivindica así os valores do Partido Popular de defender o galeguismo moderado. López Campos dirixiu o seu discurso ao seguimento que fai o Executivo galego da Carta Europea das Linguas. A eliminación da limitación do galego na ciencia é un dos puntos defendidos polo conselleiro. E que di a Carta Europea das Linguas? Facía vostede referencia a 3 aspectos que para ustedes son claves. Eliminar a limitación do uso de galegos nas materias científicas. Está en esa Carta Europea das Linguas e nós entendemos que ese pode ser un elemento de negociación. Tamén o digo, isto non é un trofeo de caza maior. Aquí non estamos intentando, en términos lingüísticos, falar de derogación do decreto ou falar de modificación do decreto. Eu dixen, o presidente repiteu, e o grupo do Partido Popular defende constantemente que, evidentemente, non hai ningunha liña vermella. Pero, igual que o Partido Popular non pon ningunha liña vermella na negociación, tampouco vamos a aceptar que as formacións políticas da oposición poñan as liñas vermellas que lle interesen a eles, porque aquí, entonces, o proceso de negociación non está equilibrado. Sobre o novo Pacto pola Lingua, o conselleiro de Cultura admite que aínda queda moito traballo para mellorar a situación do galego na sociedade. O ámbito sanitario ou o xudicial son algúns dos campos onde o Goberno galego centrará a súa acción. Que nós fomos os primeiros que propuxemos este gran pacto pola lingua, 20 anos despois. Claro que temos esa conciencia, claro que temos esa sensación de que desde as administracións aínda podemos seguir facendo máis para prestixar, para que o uso da lingua galega sexa un uso socialmente aceptado. Claro que sí, no ámbito da xusticia, por suposto que temos marxen de mellora. E aí temos que implementar
novas medidas. Para iso propuxemos tamén unha actualización do Plan Xeral de Normalización Lingüística. Creo que é a ferramenta fundamental, é outra das propostas que teñen nese Pacto pola Lingua, é unha ferramenta fundamental para poñer en marcha os recursos necesarios para implementar políticas lingüísticas no ámbito sanitario, que o vamos a facer, se lle digo, con esa presentación dese plan específico para a saúde en Galicia, que podemos facer tamén no ámbito da xusticia, que podemos facer tamén no ámbito educativo. Claro que temos que falar de educación.